Iniciar, sí, está grabando. Ben, moi boas tardes a todas e a todos. O meu nome é Eva María Souto García, son secretaria académica da Facultade de Dereito e profesora de Dereito Penal. Acompáñame nesta sesión de tarde da presentación das titulacións que ofertamos na Facultade de Dereito a profesora María Rovira Sueiro, que é vicedecana de Calidade da Facultade e tamén profesora de Dereito Civil. A dinámica que vamos a seguir é que vamos a proxectar unha presentación e eu irei falando explicando o contido da presentación. No chat temos a profesora Rovira, a vicedecana, que irá contestando algunhas das vosas preguntas ou, no seu caso, ao final, ao remate da exposición, farámas saber a min, por iso precisaba que ela tivera sonido para que me escoitara e que me pudera falar comigo. E as podemos vos vai contestando ela ou ela ao final da presentación vai resumindo aquelas que aúnen as mesmas cuestións e tentaremos dar resposta a elas. Como dicía, vou a subir a presentación e vou a ir falando sobre dela. María, confírmame en canto abra que todo o mundo ve. O ves, Sí, María? Ben, se vedo, María o vedo. ve, no, o vedes? Non? Non o ves, María? Un segundo que está cargando. Ahora, listo, ya Vale, se está, María se ve. ve, entiéndese que o resto de participantes a tedes que ver, somos dous para controlar precisamente estas cuestións. Ben, como vos dicía, o que vamos a presentar nestes 20 minutos que temos e a rolda de preguntas son as titulacións que impartimos na Facultade de Dereito da Coruña, da UDC. Vamos a falar, ou vou falar principalmente, do grao en Dereito de Programa de Simultaneidade en Dereito e ADE. Ben, vou a comezar polo grao en Dereito. Esta presentación, por certo, creo que a van a pendurar no SAPE, no noso servicio de asesoramento ao profesorado na vicerrectoría. Imagino que a través dos orientadores e das persoas que vos contactaron os darán todas as indicacións onde poder encontrar esta presentación e o resto. Digo, desta presentación vamos a comenzar co grao en Dereito e posteriormente co programa de simultaneidade, porque comparten moitas cuestións e vamos a comenzar polo orixe, o orixe da simultaneidade en Dereito e ADE foron os graos, por un lado, o grao en Dereito e por outro lado, o grao en Administración de Empresas. Donde se imparte o grao en Dereito, impártese na Facultade de Dereito, é unha facultade única, a diferencia de outros campus onde comparten facultade ou comparten titulacións distintas unha mesma facultade, nós temos un centro único. É este que temos na imaxe, un centro moderno, un centro dotado de todas as infraestructuras precisas, aula grande, aulas pequenas, e todas as aulas están dotadas de cañóns das súas pizarras dixitais, quero dicir, fixemos unha gran inversión en que as instalacións sexan modernas e que den resposta a todas as necesidades dunha docencia como a que temos agora, non solamente agora, antes de ter que facer todo, pues, adaptar todo ao virtual. Unhas instalacións que están postas ao servicio do estudantado, cunha biblioteca moi surtida, moi nutrida, invertimos moito capital nela, e tamén servicios de reprografías, AulaNet, temos, por a especialidade de ser unha facultade de Dereito, mesmo unha sala de vistas como unha especie de xulgado, no que facemos, pois, unha especie de xogo de rol, non? Unha representación do que sería, por exemplo, un xuízo. Isto é unha curiosidade, non? Igual que outras facultades teñen laboratorios, o noso laboratorio, pois, ademais da biblioteca, a sala de vistas. Este é o centro. Se algún día vades polo campus, pois esta é a Facultade de Dereito. Que impartimos? Que titulacións impartimos? Impartimos o grao en Dereito, ese mismo grao en Dereito en bilingüe, dende fai 2, 3 anos temos o itinerario bilingüe, despois me meterei máis nel, pero basicamente supón que se cursa un 40% como mínimo das materias en inglés, é o mesmo grado, pero nun itinerario diferente. No sentido de que é diferente a lingua. Tamén ofertamos un doble grado en Dereito e a Universidade de Gales do Reino Unido, tamén de máis adiante, e temos desde este, bueno, aprobamos agora e ofertarase para o curso que vén o grao aberto en Ciencias Sociais e Xurídicas. Ofertamos o programa de simultaneidade que posteriormente explicarei
e, por suposto, mestrados, continuación de estudos. Mestrado en abogacía con New York, que temos un convenio con eles para que os nosos estudantes do mestrado de abogacía poidan ir a Estados Unidos a facer unha parte deses estudos. Un mestrado propio tamén, asesoramento xurídico empresarial, específico no mundo da empresa, e a partir do ano do curso que ven, do 2020-2021, ofertamos un novo posgrado en Dereito Digital e Inteligencia Artificial. Tamén temos un doble mestrado con Estados Unidos, neste caso con Widener, para especializarse en Dereito de Sociedades. E como case todas as facultades da nosa universidade, tamén temos títulos propios específicos de especialización en determinadas materias. De todo o que acabo de dicir, o que nos temos que quedar agora, o que vou presentar agora, é todo relativo ao grau, todo o que marquei en azul. Grau en Dereito, ben, como accedemos? Supoño que sea o primeiro, non? Que precisamos saber? Bueno, necesitamos unha nota de corte. O curso pasado, o último estudante que entrou tiña unha nota de case un 8. Ese alumno 120. Porque cada curso académico estamos ofertando 120 plazas de grau. E digo, ese último estudante sacou a nota que figura aí. Unha persoa supera o grau en Dereito, obtén o graduado, é graduado, é graduada en Dereito polo UDC, obtén o grado en Dereito, o grau en Dereito. Que organización, duración do grau en Dereito? Son 4 anos que se imparten nesta Facultade de Dereito. Indico esta Facultade de Dereito porque veremos que no caso do programa de simultaneidade o alumnado se vai a mover entre a Facultade de Dereito e a Facultade de Administración e Dirección de Empresas, que está ao ladiño, pero sí que hai que moverse. O grau en Dereito impártese exclusivamente na Facultade de Dereito. Durante 4 anos, 4 cursos académicos divididos en 8 cuadrimestres. Os créditos que se cursan son un total de 240 créditos ECTS. Lingua, en galego ou castelán, viñamos impartindo así ata que fai 2-3 anos, a partir dun prototipo que fixemos de English Program, decidimos incorporar, porque cumpríamos co que nos pedían por norma, conter un itinerario en inglés, que isto non o teñen todas as facultades. O itinerario en inglés é algo, non vou dicir exclusivo noso, pero sí que somos pioneiros en implantarlo, con un funcionamento e unha cobertura de prazas o 100%. Por lo tanto, as linguas son, en ordinario, o galego e o castelán, e existe xa a posibilidad de cursar un 40% ou máis de materias en inglés que faga que o título sea grado en Dereito, pero con esta indicación de que se cursou o itinerario lingüe. Que materias se superan? Que necesidades temos que superar para poder ser graduados ou graduadas en Dereito? Ben, eu puxen un enlace aquí para que cando teñades o PowerPoint ou bueno, o documento sen PowerPoint, sen PDF, poidades acceder. Non é máis que un enlace a nosa páxina web, unha páxina nova, moderna, dinámica, que estreamos fai 2-3 anos. Aí podedes encontrar os programas de todas as materias, a estrutura de todo o grau. Polo tempo que temos, non me vou deter en cada unha delas, porque teria que ir explicando cada unha, pero basicamente o que estudamos, para que teñamos unha idea de por que vou estudiar Dereito, que vou estudiar en Dereito, que me vou encontrar, en Dereito que un estuda é a lógica xurídica, o ordenamento xurídico, analiza a norma, a memoriza. Eso xa é cuestión de cada un. Non é preciso para entender Dereito saber exactamente o que di a norma. Máis que nada porque é imposible. As normas están vivas, se moven, son dinámicas. Non ten ningún interese memorizar nada porque probablemente o día seguinte esa norma diga o contrario. Que estudamos? Como unha norma pode decir o contrario? Como o Código Penal hoxe di unha cousa no artigo 138 cando define o homicidio e 6 meses máis tarde di unha cousa diferente? Nos estudamos eso, estudamos o paso que hai desde unha redacción dunha norma a outra redacción. Como se puido facer eso? Que trámite sede parlamentario se levou a cabo? Que tipo de norma é? Rangos de normas? De que se compón o ordenamento xurídico? Porque o que estudia Dereito estuda cando se nace, cando se morre, como nos casamos, como heredamos, como se nos sanciona se realizamos uns daños no mobiliario público. O Dereito está en todo, eso é o que estudamos, non memorizamos, estudamos lógica xurídica, porque os que estudamos Dereito somos xuristas, somos técnicos do xurídico.
Home, evidentemente en algún momento alguna norma acabaremos memorizando de tanto vela, pero non é para nada preciso. E digo isto porque sempre se nos pregunta reiteradamente se no dereito se memoriza e non hai práctica. Sí, sí, temos práctica. Temos práctica interna dentro da propia aula e prácticas externas. Sempre se nos pregunta, hai práctica? Sí. Temos unha materia, no último caso, no último curso do grao, que se chama precisamente prácticas externas. A práctica se fai fora. Isto, a senso contrato, significa que hai prácticas internas. É inherente a explicación do dereito a remisión, a xurisprudencia, a solución de conflictos. É imposible non o facer así. Digo porque é unha pregunta que se fa reiteradamente. En dereito non temos libros de 500 follas a memorizar. Temos casos de 3, 4 folios e unha ten que dar unha solución. E a solución como? Como facemos? Pois o facemos con milleiros de libros, con milleiros de normas, coa lógica da xurídica. Dito isto, sabendo que o que vamos a estudar, vamos a estudar a lógica xurídica, explicarvos o grau en dereito bilingüe. A única particularidade que ten o grau en dereito bilingüe é que é un itinerario no senso de que vades a estudar o mesmo que os vosos compañeiros, compañeiras que estudian o grau en dereito, pero o vades a estudar en inglés. Tedes que cursar alo menos un 40% das materias, isto non se varía por norma, en principio un 40% das materias. Cursado este 40%, obter ese 40% mínimo, se pode estudar máis, porque hai unha oferta de materias en inglés que supera ese 40%. Entón, se cursades ese 40% ou máis, obtedes esa mención de que fixestes o grado en dereito bilingüe, seredes graduados en dereito, pero coa mención de itinerario bilingüe. Que é preciso un nivel de inglés a entrada dun B1 e acreditar ao final do curso un B2. A raíz de outras sesións, de outras preguntas, parece que interesa moito como se alcance ese nivel. Ou se a universidade ten algún mecanismo para axudar aos estudantes a alcanzar ese nivel. Imaginemos que entrades con un B1 e necesitas alcanzar o B2. Temos unha escola de idiomas, unha oficina de linguas que se encarga de dar cursos xa adaptados aos estudantes. Por lo tanto, se trata de un centro de linguas que está pensado precisamente para dar apoio a profesorado e para estudantes. Por lo tanto, matriculándose neste centro, se vos vai a dar atención no inglés. Non somente se parte inglés, obviamente, mesmo creo que hai hasta aulas de chino, se non me equivoco. Igual estou equivocada, pero creo que sí, que se oferta. Por eso que nos acompañamos o alumno incluso na consecución das competencias lingüísticas, ¿vale? Para que teña éxito este tipo de iniciativas como é o grau bilingüe. O número de plazas que ofertamos, un número de plazas de 20, que ata agora se cursaron todas. Como dicía, cursar esas mismas materias que con os compañeros, de feito, moitas delas se dará clase conxunta dos estudantes do grau en non bilingüe aos estudantes do bilingüe, facendo materias espello. Vos separaredes en determinadas materias, indo a aulas distintas, dando a mesma materia, uns estudantes en galego ou castelán e os outros en inglés. Vos dicía tamén que é posible cursar un doble grau coa Universidade de Gales do Sur. É un programa novo implantado fai, creo, se non me engano, 3 cursos académicos. Que significa? Significa que podedes ir a realizar un curso académico á Universidade do Sur de Gales e obter un doble grau, un grau de dereito, seredes graduados en dereito pola Universidade da Coruña, pero tamén seredes graduados pola Universidade de Gales do Sur. Os requisitos volven a ser idiomáticos e, ao mesmo tempo, os requisitos económicos. Isto me gustaría resaltalo porque sabemos que en España temos universidade pública, sabemos que os prezos son públicos. Nos poderán parecer máis ou menos altos ou baixos, pero o certo é que se comparamos cos prezos de fora de España, nos daremos conta que as taxas que se pagan son moito máis elevadas. Por eso, tanto aquí, no caso do intercambio con Gales, como co intercambio de Widener, o que conseguimos e o que conveniamos foi a posibilidade de rebaixar esas taxas. Ahora, non nos enganemos, non costa o mesmo cursar un último curso na Universidade da Coruña que irnos a Gales do Sur.
temos vantaxes, pero non son os mesmos prezos. Que conseguimos, por exemplo, tamén? Un préstamo, que sea posible financiar desde a Universidade da Coruña esa parte da matrícula que a persoa non poida facerse cargo dela. Consideramos que é unha boa oportunidade. De feito, o curso pasado, a vicedecana Maiseu fomos a acompañar os nosos dous estudantes que estaban en Gales do Sur no seu acto de graduación, aí os tedes, non? Entón, todos os anos estamos cubrindo estas prazas e a verdade que os resultados están sendo os esperados exitosos, con unha tasa de rendemento alta e unha de satisfacción por parte do estudantado. Toda a info, como vedes ao longo das diapositivas, vai aparecendo en enlaces que son enlaces á nosa páxina web. Aí tedes toda a información. Este ano aprobamos e ofertarase para o curso 2020-2021 o que se conoce como a grao aberto en ciencias xurídicas, sociais e xurídicas. Constame que dende a vicerrotoría nestas mesmas xornadas se fixe unha presentación ou se vai facer sobre o concepto dos graos abertos. No que me corresponde a min agora, ou a Facultade de Dereito lle corresponde agora explicar sucintamente en que consiste o grao aberto que nos vamos a ofertar. É un grao aberto no sentido de que un pode matricularse en materias de varios graos, por eso se lle chamamos grao aberto, pero acabará finalizando un só deses grados nos que se matriculou. O grao aberto en Ciencias Sociais e Xurídicas vai aunar aqueles graos que teñan eses rasgos, pertenecer ás Ciencias Xurídicas e ás Ciencias Sociais. Concretamente, pertencemos a este grado, a Facultade de Dereito, a de Economía e Empresa, Socioloxía, Filoloxía e Ciencias de Educación. Que significa? Que os graos que ofertamos todas estas facultades están abertos aos estudantes de primeiro curso. Significa que no primeiro curso podedes matricularvos, igual que no segundo, no primeiro cuadrimestre do segundo, de materias de todos estes graos. Bueno, hai unha serie de normas, pero así para entendernos de entrada. Poderedes escoller materias destos grados, combinalas, cursalas durante un ano e medio e ter rematado o primeiro cuatrimestre do segundo curso, decidir cal é o grau que máis se axusta a vos e o que vos queredes. As materias que teñades cursadas e superadas dos demais graus se perden? Non, por suposto que non. Hai táboas de recoñecemento. Os créditos que cursastes, por exemplo, en Administración de Empresas, se decidides quedarvos en Dereito, nós vos vamos, mediante unha táboa aprobada polos nosos órganos colexiados, vamos vos a recoñecer esos créditos para que non os perdades. Esa é a idea, que o alumno que pode estar un pouco indeciso o primeiro curso vai habendo a dinámica dos distintos grados e decida cal é o grau que máis axusta o que el quere facer. Flexibilización, neste caso. Unha vez que rematamos o grau en Dereito, en itinerario bilingüe ou non bilingüe, chegáramos ao grau en Dereito a través dun grau aberto ou non directamente matriculándonos no grau en Dereito porque tiñamos claro que ese era o que queríamos facer, hai que continuar os estudos. É unha recomendación que facemos sempre desde o centro, non deixemos para mañá o que poidamos facer hoxe. E, ademais, como o Dereito é algo vivo, hai que estar sempre estudando. Que posibilidades damos desde a Facultade de Dereito para que sigades estudando? Ofertamos mestrados. Ofertamos o mestrado da abogacía, non podía ser de outro xeito. O mestrado da abogacía é, para todas aquelas persoas que decidan dedicarse ao exercicio libre da abogacía, de obligatorio cursar, é obligatorio cursar este mestrado, e despois aprobar un exame a nivel nacional. De acordo, pero nos ofertamos ata un número de 70 prazas neste mestrado, que é esa continuación deses estudos. É unha especialización que permite despois superar ese exame, unha preparación para a superación dese exame, e unha vez se alcanza esas dúas metas, aprobar o mestrado e aprobar ese exame a nivel nacional, xa se pode un colexiar. Porque me gustaría dicir unha cousa, as persoas que estudiamos Dereito non somos todos abogados, eu non son abogada, eu son xurista. Eu fixen un grau en Dereito e un doutorado en Dereito. Son xurista, igual que a miña compañeira María, é xurista. Fomos abogadas. Eu fui unha abogada un ano que estive colexiada e deixei de serlo cando deixei de estar colexiada. Por tanto, non nos equivoquemos. Un xurista é algo moito, pero non é... se non ser abogado. Se curso mestrado en abogacía porque se supón que quer ser abogado. Se te pierde un pouco, Eva. Podemos cursar moitos outros mestrados. Sí, me escoitas agora? Hola? Mejor, sí. Sí, me escoitas, ben.
Podemos cursar outros mestrados en especialización, por exemplo, nos ofrecemos o mestrado en asesoramento xurídico empresarial, o seu propio nome o di, trátase do mundo empresarial, do estudo en concreto do mundo empresarial. Ofertamos a partir do curso que ven o mestrado en Dereito Digital e Inteligencia Artificial. Aquí o que vamos a tratar de facer é a chegar ao estudante ao mundo da administración digital, ao mundo da inteligencia artificial, ao mundo da cibercriminalidade, do espazo digital, non? De como o dereito se tivo que adaptar e como regula, porque nada escapa o dereito, por suposto, nin o digital foi creado, en realidade, tamén polo dereito, todo está regulado. Entonces, ese mestrado ten esa especialización, que nos centramos na digitalización das operacións, sexa tanto económicas como da administración, como de calquera ámbito das nosas vidas. E tamén podedes cursar outros mestrados en outras universidades, por suposto, non é algo que non debedes de descartar. Pode haber un mestrado en Madrid, en Barcelona, en calquera outra, en Andalucía, en calquera universidade de Andalucía que vos pode ser atractivo. Os nosos graos vos dan o pase a eses mestrados. Se o que queredes é continuar coa vosa vida académica, ofrecemos doutoramento en Dereito e doutoramento en Dereito Administrativo Iberoamericano. Son dos programas de doutoramento, casi todas as facultades teñen estas escolas, dependen da escola de doutoramento da UDC e ofrecen continuidade de estudos a facer, por decirlo de forma un pouco así, sinxela, porque é un pouco máis concreto, máis complexo que isto, facer unha tese de doutoramento, adquirir o seguinte paso nos estudos, que sería xa non ser graduado, senón xa ser doutor en dereito ou no que corresponda, no noso caso, por exemplo, en dereito. Saídas profesionais, pois creo que xa de algún xeito xa fundando unhas pinceladas, non? Podemos dedicarnos ao exercicio libre da profesión. O que dicía, moitos xuristas acaban sendo abogados, acaban sendo procuradores. Moitos dos nosos estudantes acaban opositando, son notarios, registradores da propiedade, axentes judiciais, policías, inspectores de policía, quer dicir, o abanico de oposicións que temos a nosa diante é inmenso, non? O dereito é desas carreiras, desos graos que nos leva a inmensidade de camiños, con resultados moi diversos. Tamén podemos traballar por conta allea. Podo ser un abogado, eu, con meu propio despacho, e dar servicios a un banco, pero tamén podo ser ao abogado do banco, e que traballe directamente para o banco, por dicir de unha maneira que o que me pague a miña retribución sea o banco, non? Que di un banco, di Inditex, di calquera outra empresa privada, non? O sector público o temos aí e o sector privado tamén. Dende logo, o dereito é un grau, o dereito é un grau, unha titulación que abre todo un camiño, todo un montón, moitísimas expectativas porque por todo o que se estuda nel, non? Que toca tantas e tantas esferas da nosa vida, da nosa vida profesional e da vida económica. No tempo que me resta, vou a intentar dar unhas pautas sobre o que consiste o programa de simultaneidade en Dereito e ADE. Moito xa está dito, porque en realidad o programa de simultaneidade en Dereito e ADE o que é cursar durante X anos, veremoslo agora, simultaneamente, de aí que sea un programa de simultaneidade, dúas titulacións que se poden cursar tamén independentemente. O que fixemos foi organizar dúas titulacións, os seus horarios e a súa docencia, para que en seis cursos os estudantes puderan cursar de forma simultánea dous grados que, como digo, se poden cursar de forma separada. Con isto, o que quero dicir é que o nivel de exixencia, por ser un programa de simultaneidade, non é menor que se cursara por separado. Ou, polo menos, eso intentamos, que a calidade da docencia sexa no programa de simultaneidade a mesma que se cursara por separado, adaptando, obviamente, os programas e os horarios a seis anos no canto de oito, que serían se fixéramos primeiro unha e despois a outra. Donde se imparte? Na Facultade de Dereito e na Facultade de Economía e Empresa. Como vos comentaba antes, os estudantes son os que se moven. Un cuadrimestre faise na Facultade de Dereito, outra faise na Facultade de Economía e de Empresa. Como vedes aí, antes xa vos puxera esta diapositiva, estas son as titulacións que ofertamos e agora me vou a ceñir a este programa de simultaneidade en Dereito e ADE. Número de prazas é máis limitado que no grao, 60 prazas. As cubrimos todos os anos. A nota de corte do ano pasado foi un 9, casi un 9,4.
E aquí obtemos, unha vez que superamos o total de créditos, as dúas titulacións, como se houvésemos feito por separado en 8 anos ou como se nos houvésemos cursado as dúas simultaneamente en 4 e 4, aquí non hai un programa de simultaneidade, dá o mesmo título que se se cursara por separado. É unha carreira intensa de 5 anos e medio, 6 cursos académicos, con 11 cuadrimestres. Cursamos 402 créditos, incluídos aquí os dous traballos de fin de grau de cada unha das titulacións. E impártese, e isto sí que me gustaría que quedase claro, en galego, castelán e pode que alguna materia en inglés. Pero ninguna, no programa de simultaneidade non temos programa de simultaneidade bilingüe. É dicir, podemos utilizar o inglés, podemos utilizarlo, por exemplo, nos traballos de fin de grau. Podemos facer traballos de fin de grau en inglés, tanto no grau en Dereito como na simultaneidade, pero o que non se pode facer é a simultaneidade en bilingüe. Non hai, de momento, itinerario bilingüe na simultaneidade. Isto gustaríame que quedara claro para que non levara a equivocación. Materias a superar, todas as de Dereito, menos as optativas, e todas as de do que sería titulación de ADE, de Administración Empresa. Tedes na páxina web, tanto na nosa como na páxina web da Facultade de Economía e Empresa, toda a relación de materias que se estudan. Obviamente, en Dereito estudiamos as ciencias xurídicas, en na rama de Administración Empresa, bueno, nas materias que corresponderían a titulación de ADE, vades a estudar todo relativo ao estudo da economía desde a perspectiva da administración, o sea, non tanto desde a parte xurídica, sino como da parte máis contable ou de funcionamento dos mercados. Aí estudias microeconomía, macroeconomía, estadística, economía global, economía internacional, está orientada máis, obviamente, porque é unha titulación en ciencias empresariais económicas. Cales son as saídas do programa de simultaneidade? As mesmas, en realidade, xuntando e, ademais, as que teña a titulación de Administración de Empresas. Hai unha realidade, esa non a podemos negar, dos datos que nos chegan unha vez que os nosos egresados entran no mercado laboral, é que os nosos estudantes egresados do programa de simultaneidade incorpóranse moi rapidamente ao mercado laboral, porque teñen esta doble titulación. Son persoas que lles custa menos atopar un traballo ou que a súa empresa despega máis facilmente. Non son estudantes, polo tanto, moi codiciados. Moitas veces, incluso cando hai empresas que veñen a buscar de alguna forma estudantes para os seus propios despachos e demais, poñen moito énfasis en coñecer aos estudantes que están cursando o programa de simultaneidade, porque teñen un currículo máis completo, cursaron dúas titulacións. Iso, pois, o mercado o acolle ben. E as saídas a nivel de doutoramento pois son os mesmos, e os mestrados volvo mesmo, os nosos ou os de fora, según as especialidades que vos querades. Os estudantes da programa de simultaneidade poden facer os mestrados específicos de Dereito sen problema ningún, igual que poden facer os posgrados especializados en Administración de Empresas. Saídas profesionais, o que vos comentaba agora, as mesmas que Dereito e as mesmas que pode ter un graduado en Administración de Empresas. O mundo empresarial se nutre deles, non funcionaría se non tivéssemos economistas, se non tivéssemos administrativistas, se non tivéssemos graduados en Dereito. Acontece moito con os estudantes do programa de Dereito, da simultaneidade, ao final acabase decantando por unha cousa ou por outra, non? Que, dicir, pues, tras cursar as dúas titulacións, quero ser abogado, non hai ningún problema, se pode facer, ou quero opositar a notario, pois o fan, ou non, o amigo que me interesa é a banca, a parte contable da banca, pois o programa de simultaneidade lle permite irse hacia un lado ou irse hacia outro. O programa suma, nunca resta. E para rematar, vos deixamos uns enlaces de interese á páxina web da facultade, por favor, revisade, porque me parece que é moi interesante, pode aclarar moitas das vosas dúbidas, a páxina de económicas o mesmo, e tedes tamén aí o correo da vicedecana e mailo meu, que tamén están na páxina web, que de todas formas, calquer persona da equipa de canal, estamos a vosa disposición para calquer tipo de dúbidas vosas ou dos vosos orientadores. Grazas pola atención, e quedo, se María me di alguna pregunta. Sí, hay una pregunta, Eva. Mira, sí. Aquí una chica, Nuria, nos pregunta que ahora que se discute tanto, hay
importancia a imposibilidad de facer prácticas durante a cuarentena, pensades que un doble grau en prácticas externas ofrece unha formación total para o alumno? Ou se fai a carreira de dereito, tanto polas asignaturas como polas prácticas, estás máis preparado? Grazas. Ben, agora mesmo as prácticas externas, unha puntualización. O programa de simultaneidade non conta con prácticas externas. A materia de prácticas externas é unha materia optativa, no grau en Dereito. Por lo tanto, como dixen antes, se cursaba no programa de simultaneidade todas as materias de Dereito menos a optatividade, entre elas as prácticas externas. Tampouco todos os nosos estudantes de grado acaban facendo as prácticas externas por o número de plazas limitadas que temos. Eso non significa que nós non poidamos, de algún xeito, a chegar ao estudante á práctica. Nós intentámonos nas aulas. De feito, non é nada estrano que os profesores de cada materia realicemos seminarios aos que poidan acudir profesionais da práctica. Eso non é tan estrano. De feito, todos os venres temos unhas aulas específicas, tanto no grau, non se trae mai, pero sei que se fai, no que intentamos traer persoas da práctica para que expliquen ao alumnado e traballen con eles, non só que eu explique, senón que traballen con eles o funcionamento. Ademais, hai que ter en conta o seguinte, que nós podemos, dende a facultade, apoiar as prácticas extracurriculares. É dicir, a universidade dá apoio àqueles estudantes que fora do programa, do noso currículo, desexan facer prácticas extracurriculares. Se fai un recoñecemento desas prácticas e os estudantes se lles acompañan nesas prácticas. Neste momento non está sendo posible facer esas prácticas. Os nosos estudantes de grau que están facendo as prácticas non están podendo realizar de forma completa nos destinos, sean nos concellos, sean nos registros da propiedade, pero ideamos un sistema a través dunha monitorización, a través de titores, de prácticas, de redacción de informes, de redacción de informes, de formularios, de posta, o que se puido facer na situación que estamos, para intentar que os estudantes adquiran esas competencias. Non sei se con isto lle respondín. Nos pregunta se en el doble grado existe alguna materia que xa se estea impartindo en inglés. De momento, en Dereito non. Non me consta que se paga a Administración de Empresas. Porque non quer dicir, eso vai a depender do que oferte o normal non é que as materias se non hai un itinerario en inglés, o normal é que as materias non se oferten en inglés. Quer dicir, no grau en Dereito, antes de existir o itinerario bilingüe, as materias non se ofertaban en inglés. Por que o inglés pode ser un idioma oficial para nós? Por exemplo, antes de existir o programa bilingüe, porque o traballo de fin de grau, por exemplo, si se pode facer en inglés. Eso sí que está recollido. O normal é que o grau, ou como está agora mesmo, o grau se oferte íntegramente en castelán e en galego, se oferte o grau en programa bilingüe, é dicir, con un 40% de materias que se poden cursar en inglés, e de momento no programa de simultaneidade non estamos ofertando o inglés. Isto ten que ver con que este programa é novo e hai que facer cadrar horarios, profesorado, porque non todo o profesorado oferta a súa materia en inglés. E máis, cada ano se vai incorporando máis profesorado. Conforme se vai incorporando, se aperturará a posibilidade de que no programa de simultaneidade tamén se imparta un itinerario en inglés. Pero como tal, agora mesmo non existe. Non pode haber algún profesor que parte da súa materia a imparta en inglés. Pero non é un requisito saber inglés para cursar nin o programa de simultaneidade nin o grau en Dereito. María, Hay otra pregunta aquí, lo que pasa es que yo creo que es muy complicada. Nos pregunta Raquel que sí, que en el caso de duda, si recomendamos optar solo por derecho o optar por el doble grado. Uf, yo le contestaba aquí en el chat que es complejo, ¿no? La respuesta. Eso es muy personal. Eso vale. Claro. As capacidades, a min, por exemplo, que non me gusta para nada o mundo da empresa, eu non cursaría por interese persoal un programa de simultaneidade. Pero se teño a capacidade de traballo de facer dúas carreiras á vez, o faría. Por qué? Porque me vai a aperturar un montón de... E cuidado, sucede outra cousa.
Cando se inicia o programa de simultaneidade, se se entra por nota de corte, porque esa outra pode estar interesada en cursar o programa, pero a miña nota de corte non darme, non? Entón xa terei que elixir entre a Administración de Empresas ou Dereito según os gustos. Podo iniciar os meus estudos de programa de simultaneidade, descubrir que o Dereito me o roí. Sí, eso ya se opuse. E decidir que, oi, deixo que dar dereito e me quedo con a Administración de Empresas. Se fai un desdoble de expedientes, se recoñece que as materias cursadas nunha e na outra, e seguir, e se pode seguir por aquela que se considere que a... Agora, sí que é verdade, me gustaría puntualizar que os estudantes do programa de simultaneidade son moi codiciados, pero unha cousa é que se codicen e outra cousa é que eu que ir a facer eso. É dicir, non é máis un titulado, non é máis un titulado de, que teña Administración de Empresas e Dereito, que un titulado simplemente, que ni siquiera debería utilizar esa palabra, que é un graduado en Dereito, teñen igual de importancia e teñen a preparación uns nun campo e outros en dous. Pero non significa que non sea igual de importante unha cousa que a outra. Que ten o esforzo que se require no programa de simultaneidade é maior. Os horarios son máis amplos e a carga de traballo é obvio que é máis elevada. Porque estamos cursando dúas titulacións. Yo creo que es una cuestión de, a ver, al final, si tienes dudas, quizá un doble grado. Si no tienes dudas, al final también puede ser perder el tiempo, porque tardas un año y medio más en poder hacer un máster o en poder empezar una oposición, ¿no? Entonces yo creo que es un poco en función de lo que quieras. Y luego, en cualquier caso, siempre está lo que decía Eva, la opción de que empiezas el doble la simultaneidad, y si ves que no te gusta, te puedes decantar por ADE o por derecho, y no es traumático. Nosotros tenemos casos, no es por nada, yo creo que hay más de gente que se queda en derecho que en ADE, no lo sé, pero bueno, esa es nuestra experiencia, pero también a nosotros nos van a decir otra cosa, claro. Pero existe esa opción siempre, ¿no? Entonces es un poco, yo creo, en función de lo claro que tengas hacia dónde quieres ir, ¿no? No sé. Sí. Se o que queres é dedicar a túa vida ao dereito, porque o que queres é ser xurista do Tribunal Penal Internacional, non ten ningún sentido. Non ten sentido. Simultaneidade. Se a túa profesor, pois o mellor o que tens que facer é ADE, non tan... Claro. ...contundente para traballar en determinadas áreas de negocios, non? Eso xa cada... O camiño... Cales son as súas, claro, as súas aspiracións. Pero non dicir vou facer o mellor. Bueno, para determinadas persoas, pero o mellor para un non ten que ser para outros. Claro, claro. Es complicado, es moi complicado esa pregunta. Yo creo que tenemos que abandonar esto, porque son 38. Ben, pois pues, pola miña banda, agradecer, ibas a decir, non, María, que se teña alguna dúbida. Sí, justo, dilo tú. Se tedes algunha dúbida, estamos ao vosso dispor a través do correo electrónico e mesmo cando isto mellore, nos deixen volver ao noso centro, ali estamos para contestar todas as dúbidas que poidades ter. Presencialmente, ou, bueno, agora, lamentablemente, temos que vernos todos a través do plasma ou escoitarnos a través dun teléfono. Entón, pues, pola miña banda, moitas gracias, de verdad, pola atención. Igualmente, gracias por la atención y estamos a vuestra disposición, como decía Eva. Muy buena tarde. Buenas tardes. Gracias.